Porto do Son avanza no seu proxecto de unir Fonforrón e Arnela a través dunha pasarela. Arrancará cunha primeira fase que será financiada con fondos europeos. Os proxectos seguen a prosperar durante o período estival nos concellos da comarca. Porto do Son xa ten licitada e ven de adxudicar a construción da pasarela que irá Boada para unir dous puntos de interese do concello, que na actualidade non conta cunha travesía destacada para os peóns. Por Fonforrón hasta unir en dúas fases, agora vai unha fase e despois continuará outra e unirá ca pasarela da Arnela. Esta é unha subvención que pedimos de fondos europeos a través da RD Noia Muros, que somos os 5 concellos, que é Muros, Outes, Noia, Lousame e Porto do Son, e nós, ese proxecto que queríamos facer, é ir completando a senda litoral. Porto do Son hacia Arnela e hacia o Castro de Baroña é unha ruta que vai moitísima xente, pero tamén moita xente que vai a pasear, o paseo da mañán, o paseo da tarde, e hai algún sitio onde era a acera, a beira-rúa bastante estreitiña. Estívose traballando para topar solucións a esta situación e viron que a mellor forma é facer unha pasela voladiza, que ademais non ten ninguna afección porque non tens que vir desde abaixo con pilares. Vamos a deixar o petril que temos xa, que ademais é un petril moi antigo. Digo isto porque hai xente que pregunta se vai a quedar ou non quedar o petril. Vai a quedar o petril porque ademais é unha defensa sobre a pasarela, para os peóns de seguridade. E xa che digo, vai a empezar ao final de Xiu, onde empeza o petril, e vai a continuar hasta chegando casi a onde está o mirador de Fonforrón. E a outra fase vai ir hasta unir ca pasarela da Arnela. E apunta que hai un obxectivo principal que se quere conseguir con este proxecto. Queremos completar o que é a senda do litoral. A Xunta de Galicia xa ven de anunciar tamén que vai facer unha senda do litoral entre o Concello de Noia hasta chegar a Portosín, e nós tamén queremos continuar hasta Castro de Baroña, hasta Queiruga, hasta Camaño, Xuño e San Pedro, e daqui tamén hacia norte. Vamos a aproveitar moitas das sendas do litoral, que xa hai camiños, camiños que accedían xa ás playas. Vamos a aproveitar esas sendas, pero hai sitios conflictivos, como ter que cruzar unhas rochas, ou que hai que baixar uns peldaños. Aí será onde se opte por colocar este tipo de pasarelas e enlaces para que os camiñantes non teñan que desviarse da senda. Que a Xunta, con fondos propios do Concello e tamén con fondos europeos, vamos a conseguir que en poucos anos seamos capaces de ter completa esa senda do litoral. E isto vai ser unha obra moi bonita e, ademais, xa che digo, é unha ruta e unha senda que é moi transitada, e por seguridade vial vamos a ejecutar esta obra, e eu creo que a final do verán xa vai estar lista. O rexedor local apunta que tamén se está a promover o Camiño de Santiago. Muros a Noia e a Santiago, Porto do Son, Noia e Santiago, e tamén está vendo moitísima xente que está facendo o camiño este de Muros, Porto do Son, Santiago, Noia Santiago, e tamén o queremos potenciar, e tamén para potencialo temos que facer camiño que sea seguro e atractivo. Entón, entre Camiño de Santiago a senda do litoral, son proxectos que ademais non son moi costosos, pero son moi ben recibidos por parte da xente. Do municipio e tamén dos seus visitantes.